O Concello de Sanxenxo, en colaboración cos hostaleiros de Portonovo, quixeron darlle unha volta á Festa da Raya da Vila e crearon o Portonovo Gastronómico, un evento no que participaron durante 2 días un total de 22 locais ofrecendo máis de 40 tapas. O resultado desta renovada festa gastronómica non puido ser máis exitoso. Centos de persoas achegáronse á vila a degustar as tapas de Portonovo. Darlle un aplauso moi grande a eses 22 locales que se involucraron e que creo que foi un éxito o día de antes de onte, a mar de onte, esperemos que tamén hoxe. Por tanto, sin eles non sería posible facer estas cousas. Coa celebración do Portonovo Gastronómico, o Concello buscaba potenciar a Festa da Raya e converter a vila nun referente das tapas. Estamos tratando de darlle unha volta para, vamos a ver, potenciar de verdade o que ten que ser a gastronomía en Portonovo. Portonovo ten que estar chamada a ser a gran vila do tapeo. O broche de ouro a festa puxose o luns coa entrega da Raya de Ouro. A galardoada foi a veciña da vila e antiga peixeira Carmen Uía. Con este premio quérese recoñecer a súa dedicación coa praza de Portonovo. Esta raya non lla damos á Corporación Municipal, esta raya dalle ao pobo de Portonovo. O Concello non ten nada que ver, o Concello que ten que organizar, porque foi sempre así, pero quen lle está entregando a Raya de Ouro xa usted son as persoas todas de Portonovo, as persoas que fan a usted unha persona como se merece. Aos seus 99 anos, Carmen Uía recibiu o premio emocionada e agradecida por todo o cariño recibido pola xente de Portonovo. Voulle dar as gracias a todo Portonovo porque todos me queren ben. Eu tamén fui unha muller que sempre lle tuve cariño e nunca fui orgullosa, sabes, para todo o mundo. E así que lle dou gracias ao Concello e ao pueblo de Portonovo que me fixeron esta homenaxe. Tras o éxito deste Portonovo Gastronómico, a idea do Concello é consolidar este evento gastronómico nos vindeiros anos. Tamén anunciaron que as homenaxes a Carmen Uía continuarán o próximo ano para celebrar o seu 100 aniversario.